O BNG de Noia mostra o seu apoio ante a aprobación dos orzamentos municipais para o 2026 a raíz dun pacto que, segundo afirman, permite aprobar as contas e incorporar investimentos chave para o municipio. O Concello de Noia aprobou os orzamentos para 2026 tras un acordo entre o Goberno local e o BNG. Dende o Bloque Nacionalista Galego destacan que o acordo achega estabilidade e incorpora investimentos considerados prioritarios para a veciñanza. Noia, sen dúbida, é hoxe unha localidade máis estable, porque o BNG demostrou responsabilidade, demostrou poder negociar, demostrou poder dialogar co goberno local, tamén agradecer ao goberno local que, a pesar das diferencias que temos en diferentes materias, pois puidésemos chegar a un pacto que nós entendemos é importantísimo para que esta localidade pois vaya mellor. Entre os investimentos destacan o que eles chaman o Pacto da Auga, que destina máis de 600.000 euros de fondos propios a saneamento e abastecemento, un punto que o BNG cualifica de histórico no municipio. A nós gustanos chamarlle a este pacto o Pacto da Auga, porque se van a destinar só con fondos propios máis de 600.000 euros tanto a saneamento como a propia auga potable. Neste sentido, é un investimento sen precedentes na historia da localidade cando se fala de fondos propios, con 480.000 euros destinados a saneamento e 127.000 euros destinados a auga potable. Os orzamentos inclúen tamén a licitación dun contrato de limpeza viaria por 175.000 euros, tras unha reducción do gasto político co obxectivo de mellorar a limpeza das rúas de forma máis eficiente. Isto o que quere dicir é que vai haber unha limpeza das nosas rúas de forma recorrente e, ademais, dunha forma moito máis eficiente á hora do gasto económico que cando se fai, como se facía co anterior goberno, con contratos pequenos. Máis limpeza económica e máis limpeza nas rúas. Outras partidas recollen a elaboración dun plan de mobilidade, melloras na sinalización viaria, axudas a deportistas que compiten fora do municipio e o impulso do plan de normalización lingüística. Creo que son 6 puntos moi importantes. Creo que hai moito campo para mellorar na xestión da administración local no que respecta a Noia, pero sen dúbida estes orzamentos son unha boa base para mellorar a calidade de vida e para mellorar o funcionamento da administración. En canto ao aumento das taxas de lixo, dende o BNG sinalan que responde á normativa europea e á situación económica da mancomunidade, aínda que destacan que a negociación permitiu priorizar investimentos básicos. Bueno, no campo do lixo é certo que hai un aumento dos impostos, pero isto non é unha cuestión simplemente de Noia, é unha cuestión que ven dada pola normativa europea e que, precisamente no caso de Noia, ven dada tamén por unha xestión totalmente nefasta da mancomunidade, un modelo como a da mancomunidade, que era un modelo diferencial, pero que por culpa das presidencias, a maioría delas, por certo, do Partido Popular, pois acabou xerando unha débeda que ora hai que pagar. Un acordo que, segundo o BNG, garante estabilidade e prioriza actuacións básicas para Noia, marcando a folla de ruta económica do Concello para o vindeiro ano.